10:46 da mañá. Se algo lle preocupa os socialistas do Concello de Trazo son precisamente os viais, as comunicacións. Por ello, están incidindo notablemente en varias obras que se deben levar adiante entre o que é a Pontevedra e o Agro do Mestre. Acompáñanos a un concelleiro do Partido Socialista de Trazo, Javier Castiñeiras. Moi bo día. Hola, moi bons días. Señor Castiñeiras, os socialistas decía eu que acaban, anunciar o inicio de algunhas obras, entre las destacan precisamente a mellora da estrada ACP 8401, verdad? Así é. Bueno, eu, antes de nada, creo que cabe puntualizar que o povo de Trazo e os veciños de Trazo teñen que ter unha satisfacción enorme, porque, como ti ben dicías, esta semana, o deputado provincial Bernardino Rama, nos fixo saber e anunciou o inicio destas obras. Estamos a falar da CP 8401, que une a Tablilla, o concello de Tordolla, con Trazo, non? E son unhas obras que contan con un presuposto de 468.900 euros. E, bueno, é o máis importante, dicir que estamos a falar dunha bella reivindicación, que agora, gracias á xestión da Diputación Provincial, non se ve truncada, non? Unha bella reivindicación, Javier, que levan anos agardando, verdad? Así é. Cabe puntualizar que tanto esta carretera, que é a 8401, que une Tordolla con Trazo, tamén existe a CP 7804, que une o concello de Valdodubra con Santiago, seu paso polo concello de Trazo. Xa están en trámites de expropiación esta última carretera que eu lle indico, e como a anterior, é unha bella reivindicación dos veciños, que agora, gracias ao compromiso existente da Diputación Provincial co concello de Trazo, non se ve truncado, non? O acceso, estamos a falar dese acceso desde Trazo hasta a capital de Santiago. Exactamente. Decir que o concello de Trazo é un concello totalmente vinculado á cidade do Apóstolo e, sin duda, é da comarca compostelana, non? Cabe dicir que estamos a un tiro de pedra de Compostela. Outros concellos souberon aproveitar esa cercanía con Compostela, como pode ser o concello de Teo, o concello de Ames, o concello de Oros, o concello de Valdodubra, e Trazo non soubo aproveitar esa cercanía, non? E decidí puntualizar que houve outros gobernantes na Diputación Provincial que non fixeron xestións para levar a cabo estas melloras, non? Agora hai un goberno socialista na Diputación, un goberno comprometido co Concello de Trazo, e iso é palpable, como son as aprobacións destes viais de gran importancia para o desenrolo do noso Concello, non? Señor Castiñeiras, podemos decir que a grande asignatura pendente a toda agora xa se iniciaron dúas viais de comunicación importantes, se iniciaron esas obras por parte tamén da Diputación da Coruña. É a asignatura pendente deste Concello de Trazo? No Concello de Trazo é un concello que vive inmerso nun soño, é un concello que non dá despertado dese soño, como eu lle chamo, no que vive, pero sí, digamos que o inicio destas obras e o anuncio que fixo a Diputación esta semana, dicir que sí van a lograr que Trazo esperte do soño no que vive, non? E sobre todo puntualizar que, sin duda, Trazo da comarca compostelana, queremos estar máis preto de Compostela, e iso, desde o punto de vista do Partido Socialista, pasa por unhas boas comunicacións coa capital de Galicia, non? Sabemos o investimento total das dúas obras, unha que xa se está levando a cabo, a da Pontevedra Agro do Mestre, e a outra, sabemos? Non lle podo facilitar ese dato. A outra, a CP 8401, conta cun presuposto elevadísimo, son 468.900 euros, e eu podería adiantar, aínda que o teria que estudiar, pero eu lle podo adiantar que é a obra, durante os últimos 20 anos, unha das obras que conta con máis cantidad presupuestaria, como son estes 468.900 euros, non? Javier Castiñeiras, concelleiro do PSOE no Concello de Trazo. Moitísimas grazas, señor Castiñeiras, por atendernos. Moi bo día. Moi bo día e gracias a Radio Obradoiro. 102.1